traballo coas tecnoloxías cartográficas, ben seña con sistemas láser ou ben con tecnoloxías de imaxe. Son investigadora da Universidade de Vigo nas áreas de diseño e creación de moda. Investigo na Universidade de Vigo no ámbito da psicoloxía xurídica e na resolución pacífica dos conflitos. Traballo na Universidade de Vigo sobre dereitos humanos na sociedade da información. A miña área de investigación é estudios de xénero e sexualidade e basicamente focalízase na promoción da saúde sexual e na educación sexual para crear unha sociedade máis igualitaria. No Future Oceans Lab traballamos sobre a adaptación ao cambio climático en sistemas mariños e costeros. Investigo na Universidade de Vigo no campo das tecnoloxías da información. Investigamos fluidodinámica experimental e numérica para aplicacións industriais como reducción de emisións, aerodinámica de vehículos, refrigeración de componentes electrónicos e aplicacións para bioenxeñería. O meu traballo está centrado na creación de recursos lingüísticos que sirvan para axudar aos traductores e as traductoras a traducir textos sobre enfermidades raras. O meu traballo está relacionado co estudo das bases moleculares das enfermedades raras.